A política de vivenda da Xunta é, como en casi todo o que ten que ver cos intereses sociais, inexistente o servicio de intereses privados dunha minoría. Coas reformas legais de 2010 e 2012 fixeron desaparecer na práctica a reserva de solo para vivendas protexidas que fixaba a lei de 2008 do tan vilipendiado bipartito. Os fondos para a construción de vivendas de promoción pública case desapareceron dos orzamentos, 52 millóns orzamentados cando chegou Feijó e pouco máis de 3 millóns este ano. Pero se non chega co recortes orzamentarios, ali onde gobernan non só non promoven nova vivenda, senón que liquidan os proxectos existentes para beneficio de promotores privados, como fixeron en Compostela coas vivendas de Xoán 23. Como os solares son apetecibles para as promotoras privadas, amigas, vai o solar para os amigos e as vivendas de promoción pública para as aforas da cidade. A perda do poder adquisitivo derivado das súas políticas de empobrecimento xeral fai fracasar os plans de alugueiro porque simplemente os alugueiros quedan fora do alcance de quen precisa vivenda. O fracaso confírmase coas cifras de descenso de solicitantes en todas as cidades galegas. O Partido Popular derroga na práctica o dereito constitucional á vivenda, igual que fai con calquera outro que sexa unha pesia para a prosperidade do capital financiero ou dos intereses dos seus amigos. En Galiza máis, segundo Cáritas, somos a segunda comunidade autónoma en número de persoas sin teito, case o dobre da media española, 133 fronte a 71 por cada 100.000 habitantes. Para colmo da desfeita provocada pola súa política, na Galiza temos 241.047 vivendas baleiras, algunhas delas propiedades da Xunta, que como foron feitas polo maldito bipartito, están desocupadas e no abandono, como ocurre, por exemplo, en Chantada. Persoas en casa e casas en persoas, é a eficiencia da que vostedes tanto presumen. E haberá que seguir sumando casas baleiras e persoas en casa porque os desafiuzamentos, os despexos continúan 5 por día, según o Consello Xeral do Poder Judicial. O primeiro paso sería dar saída ás vivendas baleiras favorecendo o alugueiro a prezos asumibles porque non ten casa. Non debería ser tan difícil negociar cunha banca rescatada con fondos públicos, tanto medidas para evitar os desafiuzamentos da vivenda habitual como a disposición das vivendas procedentes de desafiuzamentos para dedicálas ao alugueiro social. Moito máis cando cada vez son máis as comunidades de propietarios que denuncian as débedas que a banca ten con elas por impago das cotas correspondentes ás vivendas provintes de desafiuzamentos. Pero o Partido Popular coa banca nunca negociará, senón que ofrece agasallos como fixeron coa entrega de a banca da Caixa Nova. A primeira medida que se debería tomar en cuestión de vivenda sería evitar os desafiuzamentos, paralizalos en vez de enviar as forzas represivas a machacar e a multar as persoas que defenden o dereito á vivenda. Para potenciar a inclusión social, a sostibilidade ambiental e económica do parque de vivendas existentes é necesario facer unha nova política. A gravedade dos desafiuzamentos exixe unha resposta urxente que promova o alugueiro social, especialmente a mobilización de vivendas desocupadas. Esta mobilización posibilitaría unha intervención pública en tempo real dunha vivenda protexida ou pública de alugueiro, xa que as que quedan por construir, inda hai que construílas e, polo tanto, retrasa o acceso á vivenda de moitas familias e persoas que non se poden permitir ese tempo. Estamos moi lonxe do stock de vivendas de alugueiro da media da Unión Europea e inda moito máis lonxe de vivendas de alugueiro en estados como Finlandia, Francia, Reino Unido, Suecia, Dinamarca, Austria ou Holanda. En definitiva, a mobilización de vivendas baleiras se precisa con urxencia para esta sociedade. Tamén se debe mudar o modelo da axuda. Tal como está o mercado laboral, a depreciación salarial e a facilidade para perder o emprego, incluso en empresas con altos beneficios, as persoas non se comprometen a asumir pagos. As axudas deberían basearse en ofrecer alugueiros adaptados ás características das persoas alugadas e cun pagamento por parte da persoa beneficiara que non superara o 20% dos ingresos da unidade familiar. Só así se lle daría solución ás necesidades de vivenda. Remato, xa se me acabou o tempo. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas.